A medida que baixamos las serras orientais caro poñente, a superficies de aplanamento pasarán a conformar boa parte da Galicia central. Una Galicia onde amplos horizontes van a abrirse para dar paso a Terrachá e os amplos campos da Limia. Una serie de verdes chairas de prados cunhas similares características xeográficas xera agora un hábitat e unha arquitectura de singulares trazos. Unha paisaxe de pequenas aldeas disgregadas, compostas por granxas familiares illadas e cunha rica economía baseada na gandeiría, constitúe a esencia do hábitat característico desta área. Alí podemos atopar as máis prósperas e elaboradas casas vivenda da arquitectura popular galega. Casas caracterizadas pola rotunda e pulcra sinxeleza do volume prismático, que nos seus casos máis puros móstrase cun corpo único sen ningunha dependencia adxectiva adosada. Dúas portas, unha na fachada principal e outra na posterior, cun amplo corredor entre elas, constitúen o elemento articulador do funcionamento da vivenda da Terrachá. Na planta terrea, un amplo pasadeiro que une a fachada frontal e posterior permite o acceso á cociña e ás cortes e os cortellos para o gando menor. Dendel e a través dunhas eficaces portelas que pechan os manxadoiros, o campesiño pode atender o gando, eixo da súa economía familiar. Nestas casas vivenda, a corte pode chegar a ocupar a maior parte das plantas terreas das máis grandes construccións. A cociña de considerables dimensións ten o seu centro unha vez máis no lume. Fogón e mesado conforman un único elemento central arredor do que se desenvolve a vida familiar. Próximo á cociña atópase outra portela que permite acceder ao cortello dos cochos, sustento fundamental que favorece a autarquía da célula familiar. Na planta superior, arredor dun amplo comedor utilizado como espacio multifuncional, ordenanse os cuartos de bo tamaño e sempre exteriores e unha última dependencia, a despensa, na que se gardan os alimentos de uso doméstico. Nas zonas máis meridionais, as dependencias da planta alta van a abrirse a grandes olainas ou corredores que acabarán converténdose nunha nova e singular dependencia na que se desenvolven distintas actividades. Os materiais básicos que a Terrachá ofreceu o construtor, a lousa e o granito, contribuirán, por outra parte, a definir as súas peculiaridades edificatorias. Falamos dunha lousa que envolve as súas piramidais cubertas a catro augas e permite levantar uns sólidos muros de austeras e limpas características volumétricas. Ainda que o exemplo máis puro do seu uso nesta tipoloxía de casa vivenda presenta, como vimos, a forma dun rotundo paralelepípedo exento, non podemos esquecer, sen embargo, a frecuente presencia xunto á mesma de amplos currais en torno aos cales se sitúan distintas construccións adxetivas. O resultado é un conxunto de edificacións no que construtivamente estará representada a totalidade das actividades dun proceso de produción e consumo familiar
no que a gandeiría xoga un relevante papel. Así, mentre unha boa parte do edificio da casa vivenda aparecía ocupado pola corte, que son algunha rara ocasión, aparecerá ocupando edificacións adxetivas agregadas ao bloque principal da vivenda. A almacenaxe da erva deslígase xa da casa para localizarse nunhas palleiras permanentemente ligadas á unidade de produción familiar, como a unha das máis significadas construccións agrarias da comarca. Seguindo a nosa viaxe cara ao occidente, despréganse agora, regadas por multitude de pequenos cursos de auga, dúas novas áreas con tipoloxías arquitectónicas perfectamente diferenciadas: as Agras coruñesas e todo o conxunto de comarcas pontevedresas. Na aldea de Leboreiro, nun ámbito no que a gandeiría constitúe aínda o centro da economía local, atopamos xa unha nova arquitectura caracterizada pola pobreza do material pétreo con que foi construída. Alí, nas agras da terra de Melide, o constructor popular tivo que afrontar os problemas xerados pola mala calidade dunha pedra que impide a utilización de grandes alturas, dando lugar á aparición de elementos arquitectónicos como o archete, pequeno tellado a dúas augas, que nos casos máis extremos nos permitirá obter a altura necesaria para ganar o paso ao interior do edificio. É unha arquitectura caracterizada pola aparición do conxunto das súas dependencias agrarias, a corte, o forno, os alpendres, adosado ao núcleo central no que se localiza a vivenda, definindo a irregular e espontánea volumetría dun edificio delimitado por un extenso tellado protector, prolongado cuns cubertos, á sombra dos cales descansan o pozo, o carro e os útiles de labranza. Unhas veces casas dunha soa planta, onde vivenda e corte comparten o espacio dispoñible. Outras casas con tan só un pequeno sobrado, nas que unha pequena cociña, ennegrecida polo fume, dá paso por medio dunha pequena escaleira de pedra ou madeira a un único dormitorio baixo que se atopa a corte. As máis, casas de dúas plantas, nas que o nivel superior é ocupado polos cuartos e o inferior resérvase á cociña e ás cortes. O sur da terra das Agras, ímonos introducindo logo nos dominios do millo e o granito. Alí comezan a aparecer xa as peculiaridades básicas da nosa arquitectura meridional. Logo da importante mellora da calidade construtiva observada en terras da Maía ou do Deza e a 20 km de Pontevedra, a aldea de Pedre podería servirnos agora como magnífico exemplo desta interesante arquitectura. Articulada sobre unha bella calzada, Pedre, situada en terra de canteiros,
presenta unha rica mostra das súas máis depuradas técnicas. O seu medieval conxunto, unha das máis interesantes agrupacións da arquitectura popular galega, permítenos, dende o seu abandono, constatar a presencia de todos aqueles elementos e solucións construtivas que caracterizan a arquitectura das distintas comarcas de Pontevedra na súa máis primitiva materialización. Mentres que o corredor, o patín e a solaina van converténdose en elementos comuns nas súas solucións construtivas, as súas cubertas, construídas igual que na Terra das Agras con tella do país, achécannos agora unha nova solución arquitectónica, o capiado, que consiste nun conxunto de pezas de cantería que, situadas sobre os muros penais, cobren o encontro dos mesmos cos panos do tellado. O tempo, a tipoloxía edificatoria común para esta ampla área xeográfica, adoita a presencia dunhas máis ou menos amplas casas vivenda de dúas plantas. A inferior, exclusivamente ocupada polas dependencias auxiliares, e a superior, por unhas vivendas ás que polo común se accede a través de escaleiras exteriores. En calquera das comarcas comprendidas polo amplo espacio xeográfico galego, cada cultivo incorporará ao seu conxunto edificado unha ou dúas construccións complementarias, froito das necesidades do seu proceso de almacenamento e transformación. Dempois do descubrimento de América, o millo, xunto á pataca, chegaría a constituir o máis importante capítulo da produción agraria e da alimentación da nosa poboación, sendo na Galicia costeira meridional, onde xogará un fundamental papel na definición da súa arquitectura. En Pedre poderemos así constatar a importancia dun conxunto de arquitecturas en parte afectadas xa por un irreversible estado de abandono que abranguerán cada unha das fases da transformación do grao. Ao igual que noutras áreas onde se cultivaban cereais, como a terrachá, atoparémonos cunhas amplas eiras. Son espacios nesta zona xeralmente comunais, nos que se separa a espiga da folla do millo. Uns hórreos que, dende o punto de vista arquitectónico, constituen a dependencia máis importante da Casa Labrega, e chega ás veces a mostrar unha maior perfección construtiva que a propia vivenda. Uns hórreos que, fundamentalmente destinados ao secado e almacenaxe do millo, para o que deberán garantir unha boa ventilación, unha favorable protección da humidade e un axeitado sistema de defensa dos roedores e as aves, van localizarse polo común en lugares expostos á acción dos ventos dominantes. A súa cámara aparece nas zonas de máis pobres cultivos, como as serras centrais, delimitada por pequenos recintos circulares construídos con varas entretecidas e cubertos por un cono de palla de centeo, como é o caso dos máis primitivos cabaceiros. Noutras áreas xeográficas, adoita a forma de grandes recintos cadrados, construídos con madeira e cubertos con teitos de palla ou lousa a catro augas, nos que os cereais compartirán o seu lugar de almacenamento con outros produtos agrarios, como ocorre nas serras do Nordeste, limítrofes con León e Asturias. Ou por rectangulares recintos de moi diversas dimensións, construídos con diversas tecnoloxías e materiais. Madeira nas comarcas carentes de boa pedra. Madeira e pedra combinados.
pedra máis ou menos traballada no resto da xeografía galega. Falamos de hórreos como os presentes na Mariña Lucense, en Bergantiños ou nas Rías Baixas. Contan os hórreos con orixinais elementos construtivos, tales como uns basamentos formados por columnas, rematados por tornarratos, que impiden o acceso dos roedores, e uns elementos ornamentais, nos que se manifesta un sentido plástico e unha fantasía, que nos permite afirmar que nel atoparemos unha das máis significativas contribucións arquitectónicas á hora de conformar a paisaxe galega. Nos séculos XI e XII, Galicia comeza a cubrirse de pequenos muiños. Aproveitando a forza hidráulica ofrecida polo bo caudal dunha morea de ríos e regatos presentes na nosa xeografía, o labrego conseguirá moer os cereais con facilidade. Muiños que, co paso do tempo e trala aparición do oficio de muiñeiro, ampliaron as súas dimensións para albergar a vivenda do seu usuario e un maior ou menor número de mecanismos de trituración. Estes caracterizanse polo seu elemental sistema de esmiuzamento, baseado na presencia de dous bloques cilíndricos de pedra cortados por rotación e movidos por medio dun eixe central no que encaixa unha roda de madeira ou ferro chamada rodicio, unha serie de aspas que a fan xirar ou recibir a presión da auga. Son muiños que en ocasións chegaron a compartir a enerxía utilizada para o seu movimento coa presencia duns hoxe desaparecidos batáns destinados a consolidar os tecidos saídos do tear. Aparecidos tamén durante a Idade Media, os batáns reducíanse a unhas sinxelas construccións nas que por medio dunhas elementais máquinas denominadas folóns se batían os tecidos de liño ata conseguir o seu amazocamento. Ao longo do curso do Miño e do Sil, o cultivo da vide foi, por último, dende a chegada a Galicia dos romanos, permanente compañeira do campesiño galego, contribuindo a unha peculiar ordenación da súa paisaxe. As súas cepas inundan de cambiantes verdes e vermellos os seus máis abertos ou pechados vales, graduados en socalcos para gardar a necesaria terra para o seu cultivo, nas súas ladeiras mellor orientadas. Socalcos nos que, unha e outra vez, aparecerán distintos tipos de construccións, ás veces semienterradas, nas que se localizan adegas e lagares. Alí xorden unha vez máis novos tipos de casas vivenda, que dentro dun reducido número de variantes manterán nas concas fluviais uns similares criterios espaciais e constructivos. No seu andar localízanse polo común unhas vivendas ás que se accede a través de batins rematados nun sempre presente corredor. Nas plantas terreas semienterradas na ladeira para garantir as condicións de temperatura e humidade necesarias para unha mellor conservación do viño, atoparemos como elemento definidor desta tipoloxía unhas adegas que a maior parte das veces comparten o seu espacio coas sempre presentes dependencias para a estabulación do gando.
Nelas realizarase a totalidade do proceso de transformación da uva, dendo seu prensado no lagar a súa destilación no alambique para producir unha tradicional augardente. Alquimista por transmisión familiar, o augardenteiro encha gran pota de cobre recoberta interiormente de estaño, co restos do prensado da uva. Sobre a boca da pota, duns 150 a 200 litros de capacidade, colócase o capacete, selando as fugas do vapor, con fariña de centeo amasada. A calidade do augardente dependerá fundamentalmente da variedade e preparación do bagazo. Pero ben sabemos que o augardenteiro garda celosamente segredos profesionais en relación ao xeito de enchelo pote e á regulación do lume ao longo do proceso de destilación. Gando, pan, viño aparecen invariablemente como factor determinante decisivo na caracterización espacial e constructiva das nosas casas vivenda. Tras unha cultura común, a economía agrícola de cada área xeográfica rematará, en último termo, por precisar a definición da súa arquitectura.